O Chantada plantoulle cara ao líder o pasado domingo no Sangoñedo, un partido intenso onde o protagonista foi o árbitro. Co empate un tanto sinalou un rigoroso penalti que serveu para que os visitantes se adiantasen no marcador. Hoxe estaría ben haber falado de outras cousas, pois da intensidade do partido ou do disputado pois que foi, pero bueno, curioso é que, ainda que non é ou non debería ser pois importante falar destas cuestións, e que houve pois xa se comentou pois nalgún outro medio, un protagonista pois inesperado, que neste caso pois foi o árbitro, e que curiosamente pois bueno, con algunha decisión pois perxudicou pois neste caso o equipo local e o Chantada. Independentemente pois diso, tamén cabe dicir que cometemos pois algún erro, algún despiste que en algún caso pois provocou, motivou pois algúns dos goles do Grexoa. Independentemente diso, pois bueno, cabe tamén dicir pois que un equipo pois destas características penso e considero que non precisa ningún tipo de nin de axuda nin unha situación externa pois que incline pois a balanza ao seu favor, está claro. A ese de Chantada estáse amosando forte neste tramo final da Liga, aínda que os resultados non sexan os merecidos. Os chantadinos están pagando caro os erros da primeira volta. Estamos facendo pois bons encontros, ademais sumando puntos, probablemente pois o lastre que sofrimos pois que vimos sofrindo pois toda a tempada pois radica na primeira volta, pois onde nos costou moito pois arrancar e probablemente pois adaptarnos a un pouquiño pois ao ritmo que estaban pois impoñendo pois os rivais e as súas pois características, e agora pois estamos facendo pois as cousas ben, pero a necesidade pois de sumar obviamente pois obrígate a que en partidos pois como de onte, independentemente de que do rival pois que sexa, teñas que sacar os tres puntos en xogo. E o certo pois que non foi posible, pero bueno, o equipo pois deu a cara, e de feito pois o máis xusto pois probablemente fose pois un empate. Pese á derrota, SD pode sair reforzada moralmente ao ver que é capaz de poñerlle as cousas difíciles ao mellor da categoría. Probablemente co terceiro gol baixamos un poquinho pois os brazos, non? Porque vimos que ou sabíamos que o Grixoa pois é un equipo defensivamente moi forte e que é moi difícil pois facerlle goles, e de feito pois é o que indica así a táboa, non? Pero independentemente pois diso, pois hai que quedarse con aspectos pois positivos, e dende logo pois un deles é que na primeira parte pois fixemos un bo encontro, e a parte pois bueno, de cara ao fin de semana xa dispoñemos de todos os efectivos, e os que xeralmente pois este tipo de encontros pois de algunha outra maneira pois merman pois o potencial do equipo de cara á seguinte semana, porque de algunha outra forma pois acumulamos ansios ou incluso pois lesionados, non? Agora quedan 5 finais, nas que a marxe de erro xa é mínima. O vindeiro partido será a domicilio contra o Silva. Este todavía se cabe ten pois unha importancia maior, porque o seguinte fin de semana pois descansamos, e estaría ben pois facelo con 3 puntos pois no peto. Certo é pois que o Silva no seu campo pois está mostrando pois unha boa cara e sacando pois prácticamente pois adiante a meirande parte pois dos seus partidos, pero bueno, nós sabedores pois diso, e tamén obviamente pois de que nos xogamos, teremos que facer pois todo o posible para mostrar pois a cara que estamos mostrando nos últimos partidos fora da casa, e obviamente pois se podemos sumar pois os 3 puntos ou cando menos traernos un.